Dos 270 ocupantes do vapor só sobreviviron 56. O resto, ata 214, pereceron ese día. O naufraxio do Santa Isabel foi unha das maiores catástrofes marítimas da historia do noso país. O afundimento tivo un enorme eco na prensa de comezos de século, e tanto os xornais galegos como os do resto do Estado dedicaronlle unha atención considerable, de modo que é posible, coa perspectiva que dan os anos, continuar con brevidade a historia de algúns dos seus protagonistas, tanto os que morreron ese día como os que sobreviviron ao sinistro. Ben, encontramos a historia de 4 mulleres, as heroínas de Sálvora, que no ano 1921 capitanearon o rescate dos náufragos desafiando o mar. Coñecedoras da historia non podíamos deixar de contala, e que mellor forma de facelo que coa escenificación dun capítulo do libro Noite de temporal, de Manuel Núñez Singala, que representa os acontecementos vividos a madrugada do 2 de xaneiro de 1921. Aquí vai a nosa homenaxe! Non vos parece? Se calas así. O que? Queda unha adorno na praia dos Bous, esa pobre xente hai facer falta calquera sube. Pero somos mulleres. É que, acaso non temos brazos, porque para ir ao peixe ou ao polo ben que valemos. Pero vistes como está a noite, o frío que vai, como chove, como venta. É que, se foras ti que nos toques aló, ou un irmán, ou teus pais, parecelle ben que ninguén seise na túa axuda, porque o día é ruín. Visto así... O meu permiso de María dan en Ribeira a avisar. O teu, eu quero besugueiros na dor na Meca con outros homes, e non se me ficar sen facer nada. Muller, sen facer nada, non, quedamos aquí mirando pos nenos. Quedamos aquí porque somos mulleres. Os nenos quedaron a dormir e ainda de tardar en acordar. Hai xente da bondo para coidalos. Podemos ir á praia do Embarcadero ao faro a botar unha man. Non, para iso hai xente da bondo. Os que chegaron a terra non han de ter dúbida. O problema son os que se botaron ao mar. Pero menos intentalo, non? Se non hai maneira, podemos dar volta, ninguén se decataría. Mira, Cipriana, eu sei o que sentín aquela noite que meu pai non daba chegado a casa e como me puxen ata que o pai de María non a truxo a casa, non a topou, non a truxo a casa. Non lle desexo a ninguén, por iso non vou quedar aquí sen facer nada. Veña, Cipriana, non sexas así. Estades tolas. Vou ir convosco, pero estades tolas. Xa o sabía eu. Josefa Parada, Cipriana Ouca e María Fernández tripularon unha adorna que fixo varias millas en 4 viaxes na procura de rescatar os poucos supervivientes que salvaron a súa vida naquel mar de cadáveres. Tiñan entre 25 e 14 anos. A súa adorna encheuse de náufragos e mesmo tivo a forza suficiente para remolcar un bote salvavidas cheo de supervivientes, un dos poucos que non reventaran co impacto. Xunto a elas, homes e mulleres de Sálvora e Ribeira arriscaron as súas vidas naquela perigosa noite para tentar que a traxedia de Santa Isabel non se convertise no episodio máis negro das súas augas. O alumnado do CPI Progreso de Catoira quixemos homenaxearos a todos e a todas para que non fiquen no esquecemento.